Seguimos descubrindo artesáns que están na súa primeira vez precisamente en Artesanía Galicia no Courel, e aproveitamos para coñecer un poquinho mellor os proxectos, vale? Neste caso chamase Amorote. Gústame xa moito o nome, Temos con nós a Sandra de Rego, díxeno ben? Sandra de Rego, sí. Perfecto. Curiosamente descubrimos aquí no Courel que somos veciños, mira tío que son as cousas, Pero isto é o bo que ten que vir aquí. De feito, onte estábamos como medio ames aquí metido, precisamente no taller, non? Exacto, sí, medio ames aquí, sí. Bueno, Sandra, a túa primeira experiencia aquí en Artesanía de Galicia no Courel, xa levas uns días aquí, cal é a túa percepción do que estás a vivir aquí? Bueno, para mí unha experiencia fantástica porque darlle diferentes talleres de estampación, ver que gusta e que as familias se unen para vir, que ves a todas as generacións, abuelos, pais, nenos, todos xuntos aquí, aprendendo algo e valorando, dándolle vida ao pueblo, entón está sendo unha experiencia moi bonita, verdad? Bueno, vamos a hacer un paréntesis e imos a contarle a xente que é Amorote. Amorote é un obradoiro de estampación artesanal. Xurde no 2017, eu era diseñadora gráfica, sigo sendo, pero cando descubrín a serigrafía, namoreime dela, empecé a traballar en empresas de diseño gráfico, onde me deixaban meter un poquinho máis na serigrafía, fun aprendendo xa hasta estampar camisetas do Camiño de Santiago, que aí xa era a lo loco e aí tiña que aprender a lo loco. Entón, bueno, eu tiña moitas ganas de crear unha marca que falara de Galicia, que é a miña máxima inspiración, amo moitísimo a miña terra e quería darlle expresión a todo ese amor que eu tiña a través do deseño e da estampación artesanal. Isto da estampación artesanal, de feito, ten que ser moi antigo, non? Sí, é a técnica de estampación máis antiga que existe. Claro. Sí. É que definida, Claro. O sea, hai moitas técnicas de estampación, pero así con definición. É que, claro, falaba outro día con María José de Xisapo, non? E falábamos de conceptos que temos como interiorizados como moi modernos, pero que realmente todo o contrario, porque si falamos do concepto de serigrafía en sí, que é como ese típico concepto que temos como moi industrializado mentalmente, non? De decir isto, imprentas industriais, etc. Pero claro, a propia imprenta en sí e o concepto propio de imprimir vende moito tempo atrás, non? Moito tempo atrás, sí. A xente como asume eso? Porque claro, insisto, temos unha mensaxe grabada na cabeza que queda moi lonxe da realidade. Claro, sempre se confunde, ti dis o concepto de serigrafía e sempre pensan industrial. Claro. O sea, máquinas aí estampando solas, facendo o proceso todo dunha forma moi industrial, pero para nada, o sea, hai un proceso bastante largo para poder chegar a facer a estampación e logo vas facendo de unha. De feito, nunca che queda unha igual. É que esa é a clave, non? Depende da presión que ti fagas na estampación, do clima que haxa ese día, de se a tinta está máis seca, máis húmeda. Hai moitos factores que influyen na estampación. Unha das sensacións máis especiais do traballo artesán, xa non digo propiamente do profesional artesán, sino do concepto artesán, cando ves aquí os participando nos talleres, os nenos. Unha das sensacións máis especiais ten que ver o resultado, non? Sí, claro, e si tes un exemplo que ves primeiro, pero se non o tes, si que cando estás facendo todo o proceso, ves que xa empeza a ser un pouco largo e tal, pero despois ao ver o resultado final é como, guau, que pasada, o sea, eu fixen isto, eu podo facer isto. O sea, se tendo unha persona que che guíe e che enseñe, fanse cousas preciosas. E se pon en valor todo o traballo que ten o artesano. Porque, claro, nós compramos as cousas feitas, pero non sabemos o que hai detrás deso. E o feito de poder participar en estes talleres e velo é unha maravilla, porque aí é cando realmente aprecias o traballo do artesano. Eu sempre poño moito en valor, non? O traballo dos artesáns en todos os aspectos. Este programa que ten un enfoque realmente máis gastronómico, pero, como xa decía antes noutra charla, cunha perspectiva tamén do turismo e a cultura consideramos fundamental, non? O traballo artesán e sempre o defendimos así, non? Que difícil sigue sendo, ainda que creo que afortunadamente estamos nun punto de avance, que difícil sigue sendo que a xente entenda o valor do traballo dun artesán, non?
é moi difícil e sobre todo ca competencia que temos en todos os sectores da artesanía, en madeira, en joyería, en textil, en orfebrería, todo. O sea, ao final, ves precios que eu non entendo como poden existir eses precios e despois a nos faixenos moi difícil de defender o que facemos. Pero realmente, se ti ves o proceso, aí é cando entendes. Tal vez sigue sendo a nosa asignatura pendiente a comunicación do traballo artesanal. É difícil, pero hai que comunicalo. Claro, os artesanos ao final somos unha persona que nos temos que dedicar a 20.000 cousas e a comunicación temos aí unha pata moi floxa, pero claro, estamos a tantas cousas que é moi complicado. Temos a suerte de que temos, como por exemplo, a Fundación Artesanía de Galicia ou colectivos como Creativas Galegas que poñen en valor todas estas cousas e nos axudan, pero necesitamos esa axuda, solos non podemos, é imposible. Claro, que a mí me fastidia moito, porque en certo modo coñezo, implica o traballo dun artesano, me costa moito asumir que a xente non entenda que o valor dun traballo artesano está precisamente nese propio concepto, que no traballo dunhas mans, non? Algo que ademais non pode facer unha máquina. Unha máquina pode facer churros, vale? Sí. Pero son churros todos iguais, todos exactamente iguais, pero o concepto de calidade que hai detrás de eso non ten nada que ver. Un traballo no que un artesán parte primeiro salen de unha base que son os materiais de primeira calidade e logo o traballo persoalizado que se fai de peza en peza, non? Totalmente, o que diste, o sea, os churros vendes unha máquina, pero despois quen lle dá forma a eses churros, quen sabe a cantidad de auga que che está pedindo esa cerámica, polo tacto que vayas notando, como poñer a man para darlle exactamente esa forma, como utilizar esas ferramentas para acabar moldando eso. Eu tuve unha gran experiencia de poder facer nestes talleres con Carlos Torno, que Claro. nunca había tocado. E é unha experiencia maravillosa, preciosa. Bueno, xa estades escoitando ela mesma, non? Esas sensacións aseguro vos que non se consigue mirando por unha máquina como fai churros, e iso vos lo garantizo absolutamente. Eres feliz sendo un artesano? Moi feliz. A verdade é que non cambiaría a miña profesión por nada do mundo. E é fácil vivir como artesano? É moi difícil. Pero bueno, vamos dando pasiño a pasiño, non perdendo a paciencia, vendo que cousas temos que mellorar, porque é todo un aprendizaje, é un camiño que hai que andar e que hai que aprender sobre a marcha. E ás veces tes que reformular cousas que ves que non están funcionando, que hai que ter a capacidade de decir, pois non estou a ben, ou a reformular e volver a intentarlo. Dades vos conta que todas as charlas que levamos tido neste programa con artesáns, se hai algo que transmiten todos, e xa vos lo dixen antes, son esa paixón e ese optimismo que son os que fai que un queira seguir adiante, porque insisto que non é nada fácil, así que, querida Sandra, non perdas esa paixón e ese sorriso, por favor, que estou convencido que ten un bo camiño. Moitas grazas.